Capitalismo, ahorro e trabajo duro. Hoxe visítanos o que vai ser un dos colaboradores deste Como Ser Feliz. É un fenómeno. Hoxe ven a pintar a mona a Land Rover o profesor Bastos. Que tal, profesor? Como estamos? Como estás? Como estás? Vamos, é mira. tarde para ti, é cedo, 10:30, é Pa tarde min para ti. pa min moi tarde. Tú a que hora te deitas? Eu os 10 ou así. En serio? Sí. É madrugo, eu levanto cos caliñas. A que hora? Que? A que hora normalmente pola semana? 5 ou 6? No. Sí. A ver, non é igual ás 5 que ás 6, Depende do día, hai días que teño que madrugar máis, que vou á radio a primeira hora e outros días vou á clase a primeira hora, depende Pero do... tú a clase, a primeira hora, a que hora das clase? Ás 9. E vai os alumnos á clase, van? Van problema deles. Estaba dicindo ahora, claro, que bonito é que te chamen profesor Bastos, non? Todo o mundo te chama profesor Bastos. Chámame eu que son. Miguel Anxo é o teu nombre. Sí, sí. Vale, moi ben. Un aplauso para o profesor Bastos. Maestro, antes que ese moito maestro, ahora xa non se usa tanto. No. Maestro é o da escuela Maestro- primaria ou que? Ou tamén o maestro que lle dirixe a tesis a un. Bueno, antes de nada, cando pensei neste Como Ser Feliz que estreamos o domingo na Televisión de Galicia, para min era moi importante que estivera o profesor Bastos no programa. Entonces, é un día que vin que ele estaba no termómetro pola mañá na Televisión de Galicia, collín o coche, fun á Televisión de Galicia e fun falar contigo a dicirche que me faría moita ilusión que estiveras con nós neste Como Ser Feliz. E teño que agradecerche aquí públicamente que aceptaras a miña invitación neste caso. Porque sei que andas moi liado, sei non. Sei non é non... Sei que andas moi liado Eu e non que... podo vir todos os días, nin moito menos. Pero bueno, a ver, ti truxeche unha vez aquí a este sitio. Claro. Eu dixenche Eu non sei vente- porque me truxeches tamén, eu Eu non son, tampouco, non son pero destas... Eu dixenche vente como se hai que pagarche algo, viaxe ou algo. E o domingo non estamos contando nada de que vai o programa. No. Tú xa estuveche en varios, estamos xa gravamos algún que empezaremos este domingo. Intentamos axudar a xente a como ser feliz, non? Sí. Un pouco. Sí. Tú como ves? Eu creo Sin que contar no. moito, como ves? No, o programa está moi ben, tes unha xente excepcional. Ti non estás, pero tes unha xente excepcional. A miña xente tratou-me de maravilla, tes os profesionais como a Copa dun Pino, tanto os colaboradores como os presentadores. Eu estou encantado. Mañá coñeceremos aos presentadores. Mañá, digo por si metes a pata, mañá Sí. coñeceremos aos Sí, presentadores. e traedes uns expertos moi bons. É que hai xente que sabe moito desto de como ser feliz, sí ou non? Sí. Ou tú non crees moito nos que van por aí dando conferencias? No, eu non creo Bueno, nada. tú vas tamén. Pero eu non vou a falar de felicidade, vou a falar de cousas raras, vou a falar de... No, tú que falas tú? De cartos, de política? No, ou de... sí, falo de teoría económica, falo de epistemoloxía, falo de... A última conferencia foi de teoría política da igualdad. E tú que sabes de economía, que sabes de cartos? Mira unha pregunta. Ahora co tema de Shakira, nós temos que pagar a Hacienda igual os demás? No. Porque ao mellor nos quitan... No, primeiro porque seguramente non ingresou. Como? Porque ela está disputado, non sei se chegou a ingresar os cartos e a pagalo, creo que non, o sea, A ela tiñalle retido. tiñe retido, pero non tampouco yo... Non sei Pero se- ahora, o que se está escoita gastando, por o sea, aí é que hai que devolver Pero hai que devolver 60 millóns. Ela non estaba vivindo en España, porque hai que quitarlle os cartos. O sea, é unha señora cantante colombiana que se xunta cun futbolista, sei, non? Xúntase cun futbolista, vense a vivir pa aquí, ora, sei que, traidora a España. Como traidora a España? Home, si non sei unha señora que vive aquí, ni siquiera pasou un ano entero, se lle querían facer pagar un ano inteiro. E eses millóns, tes algunha idea de que nos vai pagar? Non sei se se pagaron, se chegaron a desembolsarse. No, pero ahora hai que pagalos. Non sei se chegaron a desembolsarse, entonces non podes devolver algo que non cobraches. Pero os intereses. Os intereses, sí. Se os pagaches, sí. Estáse discutindo ainda que vai ser. Cuidado que ainda vai ser recurrir unha vez máis en casación. O sea, non está fechado o caso. Que ese é o problema. Eu creo que collen estes artistas para dar un escarmiento. É dicir, mira, se podemos con esto, podemos con calquera de vos. Entonces, Si, para, se joderon a Shakira, a min tritura. claro. Porque ademais é unha cousa. Claro. Exemplarizante que se di, non?
Porque recurren. E esta van recurrir outra vez. Entón, claro, quen pode con eso? Entón, o que fai a maior parte da xente é me declaro culpable, asumo a multa e pago, punto. Porque tú que sabes desto. E isto a Facenda, cando che manda o borrador, eso darlle para diante o borrador e listo. Ou tú non recomendas eso? Sí, Porque eles mandanche un borrador. Eu recomendo facer o borrador, sí, claro. É o que fago eu, por menos. Darlle ok. Sí. No. Se non ocultaches nada, sí. Porque Facenda mandache xa... Porque o de Facenda tamén é curioso. Sí. Que che piden os datos, pero se ustedes vos. Sí. Xa ustedes, vos... se che riñen e dinlle, se te estaba mal, se non o tiñades vos os datos, se tiñades vos os datos, porque non mo mandachedes antes tamén. Además, como decir, se non pagas e recurres, entras na lista de moroso. Pero se pagas e asumes a culpa, xa tamén eres culpable. Entón, non hai forma de todo isto. A xencia tributaria ten unha forma moi rara. De feito, chamase axencia, non é unha administración normal. Non é cousa de falar aquí deso, pero é unha administración moi distinta dos demais, con incentivos os... Ti recomendas pagar casi todos os anos, non? Sí, claro. Máis que nada porque senón non durmes. Xa, porque venche. Vale, outro día estivemos aquí falando, xa levamos varios días en Land Rover, das parellas de como deben ter as contas. Biches? Sí. Si ao final quedamos en que hai que ter 3 contas. Unha conta cada un da parella e unha conta común. Si, para as comisións vanche fretir. Vanche fretir a comisións. Dice que tens que manter 3 contas, con 3 gastos de mantenimiento. Tú que recomendas? Eu dependo como a xente, que cultura de cartos teña a xente. Se a parella ten a mesma cultura dos cartos, por exemplo, hai xente que gasta... Que é? Que non sei nin o que é cultura Sí, dos hai cartos. xente que é gastadora. A mí gustame, a ti gustanche. Sí, gusta. Pois está, que cultura é esta? Sí. No, pero espera, pero hai xente que non lle gustan os cartos, xente que lle gustan... Como? Hai xente que lle gustan as cousas que dan os cartos. Eu defendo que a xente que quere cartos ten cartos, pero si lle gustan os cartos, non as cousas. Non te entendo ahora, profesor. A maior parte da xente quere cartos para comprar cousas. E a maior parte da xente, outra xente quere cartos para ter cartos. Non entendedes eso. Para telo empetado. Vale, espera. Queren os cartos solo para mirar na cuenta e ver que están aí. É que me engorda. Pero para min o máis bonito dos cartos é gastados. Para min é o máis bonito. Entonces non traes cartos, tendrás cousas, é o que estou dicindo. Cousas son experiencias. Claro, bueno, disfrutar de la vida. Pasalo bien. Pero que yo gusta... No, porque é que tú como estás en contra de gastar, que tú sempre estás a forra. O a forra é unha mierda. No. Tienes de esos do... Gastar. Este dos de Cristo ganado, Cristo papado. Esto de que... Que non vai quedar... Así como gana... Así como gana un cansa o queima. Mira, eu entendo que diste e eu tamén conozco xente que lle gusta mirar na cuenta e vai pola mañá e abra cuenta ou antes que iban ao banco ca libreta e solo para ver como papa. Os cartiños que bonitiños son. Pois sabes que me pasa a mí? A mí dame pena velos ali, porque prefería que estuveran gastados. Claro, pois os gastas que hai máis non tens. Disfrutados. Disfrutados e despois que vives de disfrute. Vives do disfrute, vives de la experiencia. Cando vas a encender a calefacción ou pagar a luz, ou pagan as experiencias que viviches. Ou pagan os cartos que tens na cuenta. Mira. Eu xa prohibiría, por exemplo, as herdanzas dos fillos. Tú tes os cartos. Os que non gastache cando morras, po Estado. E por que o Estado? E por que ten máis Estado de Dereito que teu fillo? Porque ten o Estado máis Dereito que teu fillo? Porque os fillos, se saben que lles vai quedar o piso da Coruña ou tal, xa... Bueno, por menos cuidando do vello. Porque o Estado non vai cuidar de ti. Por lo menos, ainda que sea por amor ao piso, que sea, van cuidar de ti. Que non o fan por eso. Pero o Estado non vai cuidar de ti, e vai quedar co piso igual. No. O sea, tú dices que hai que ter algo para deixarlle aos fillos para que te cuiden de vello. Vamos, hombre, no. No, que é por o propio sistema de vida. A mí gustame ter unha vida de aforro, disciplinada e ter así. Hai que darllela cando son novos. E tamén vender todo e darlle os cartos. Porque senón heredas cando tes 80 anos. Tú heredache algo? Heredei da miña nai algo, do meu pai, que disfrute o meu pai. Que heredache? Heredei unha casiña, unha cousa. Unha casiña onde? Ali en Cabral. Pois eu quero dicir ali en Sanxeixo, no centro. Eu non salín da aldea, non sei como a ti. Pero heredache ben? Non, pouquiño, que había daquela. Bueno, pero heredache hora de vello xa, hora de vello. Pero 4 cans, 4 pesetiñas que con 4, non foi gran herdanza. Pero herdei, e ti non herdache, xa caso. Eu non herdei, ai, sí.
Pero de vello tamén. Espera, é que querías que teu abuelo queimara vender as fincas, vender as leiras e se fora a Punta Cana a vivir la vida? Tú cando crees que a unha persona a que edad crees tú que eres estudioso, cal é a edad na que che fan falta máis cartos? Pensa ben isto. Cal é a edad a que che fan falta máis cantidad? Depende, normalmente. Cando tes un fillo, cando empezas así a construir unha casa. Pero cal é a época da vida que che fan máis falta? Seguramente ao principio da vida. Ao principio da vida autónoma, quero dicir, cando te casas, ou cando marchas da casa, ou cando tes un fillo, así, cando empezas a ter que construir a casa, supoño que cando máis falta cartos fan. Eu estou acostumbrado a dormir nunha cama de follaco de millo. Que? Eu. Cámara, me estás contando. Si non sabes o que é. Tú non sabes o que é de folla de millo. Ti non sabes o que é. Tú non bicho un colchón. Tú bicho colchón de folla de millo. Home, claro. No. Eu sí. Este home que pensa. Eu sí. Eu nací nunha casa que non había cuarto de baño, que había un furado. Había un furado, había un furado que caía nas cortes. De onde pensas que veño? Pero nós éramos moi listos, e fixemos furado nunha esquina, non no medio, para que non lle caera na cabeza a naide. Claro. Pero estaban os porcos, as vacas de baixo, non? Sí, señor, as vacas. Este debe pensar que son de París, ou dun sitio de sí. Eu que critico é que eu vía, sobre todo a meus abuelos, a miña abuela, a xente vella, a xente maior, vía que aforrar, non gastar e jardar para que cando morreras os fillos lles quedara. Pero cando morreras, pois os fillos xa eran vellos. Entón, facíanlles falta antes para criar os netos. Pois algo lles quedou. Vale máis morrer que descambiar. Así decían as vellas de antes. Que é descambiar? Este non sabe nada. Que é descambiar? De onde xo? Que non sei que é descambiar. Descambiar é coller un billete grande, cambialo para comprar algo, despois ese billete máis das mans. E había unha muller na miña parroquia que decía, iba coas zapatillas así todas rotas, dicía, como non compro coas zapatillas novas? E decía ela, vale máis morrer que descambiar. Non refiero a eso, Así fun criado eu. Refiero a eso. Aqueles vellos de antes, verdad, cun cordel latado, cunha cinta de persiana para non gastar. Ahora non, ahora todo... Pero sería tamén, profesor, que había moita xente pola posguerra e por moitas cousas que non tuvera nada, entonces o que tiñan, cando foron podendo ter algo, non se querían desfacer deles. A veces hai xente que pasaba, non digo fame, pero algo de miseria, antes de vender unha finca ou de vender algo. Que iso non está ben tampouco. No, pero que aí está, pero eso foi o que levantou o país. Eso foi o que levantou o país, claro, o aforro. Aforrar foi o que levantou o país? Aforrar, sí, e canalizado a través dos bancos, investimentos e cosas por estilo. Aforrar para que ganen cartos os bancos. E para que financien... Pero que gane o banco. Para que financien centrais eléctricas, para que financien centrais de gas, para que financien estradas, autoestradas, fábricas, e así como se financia. Desde logo non queimando os cartos. Pero carto queima ser o consumo. No. Hai consumo. No. Pero vamos a ver. Si eu aforro, os cartos no banco, gano do banco, será mellor que lle vai a comprar zapatos ou a zapatería do lado. Si, pero ti podes consumir en... Vamos de vacacións, vamos a unha experiencia, vamos a facer reiki, ou cosas por el estilo, non? A xente gasta ou podes investir en tubos de cemento, para facer alcantarillas, podes facer en tubos de en facer hormigón, para facer... Eu prefiero investir en tubos de cemento que ir a Tailandia. A ver, Tailandia, profesor, hai que disfrutar. Sí, pero nós temos... Por mal jodido que a xente nova. Sí, xa o sei. Nós temos agua, temos luz. Esas agua por onde ven? Se non fora por os vellos que traballaron de antes, que aforraron, que montaron centrais, que montaron electricidade, que temos luz, que temos agua, aforraron porque non lles gustaba gastar. Claro, aí está. E iso que defendo eu. Así se fan ricas as sociedades. Acumulando, sí, está mal decirlo. Si queres me poño fino, chamalle función de consumo e función de ahorro, de Dusenderrich, explico eu si queres. Sabes que agora está pasando unha cousa que non pasaba antes, que a xente está empezando a tope a vender as casas das aldeas. Sí. Antes na vendía naide. Nada, claro. Naide. E a vender a pa qué? Coño, para coller os cartos e irse pa Punta Cana. Para ir a queimar o capital. Pero está pasando, sí ou non? Sí, que pasa? Estánse vendendo as casas da aldea. Moderna, sí. A xente que vende o estranxeiro, que as compra, xente que vende fora. E quedan sin elas, e despois descambian e enseguida queiman os cartos todos. Pero viven. Viven la vida, e despois, claro, de vivir la vida, como digo ahora que son maiores, de vivir la vida non se vive co pasado, que bien lo pasé, que bien disfruté la vida, cuánto bailé.
A que cando vades á tenda non pagades co baile? Non? Ou non pagades colas experiencias que tuvechedes? Pagades co que tedes empetado, que tedes na bolsa, que tedes no saco, a que sí? O... Eso como se alimenta, no el pasado, las experiencias, la diversión. Non se perdan este home o domingo en Como Ser Feliz. Non o perdan. Non o perdan, o domingo. Ahora, en serio, tú que coñeciche moita xente de todo tipo, políticos, empresarios, de todo, a relación da felicidade cos cartos, como é? Non ten que ver, o sea, non os cartos non compran a felicidade. Se os cartos compran a felicidade, se venderían na tenda. Abrir unha tenda ou con o Amazon, encárgalo, levancho a casa, non pode ser. O que sí que digo é que a forma de obter os cartos, o propio proceso de obtelos, o propio un traballo, unha vida ordenada, unha vida disciplinada, unha vida de sacrificio, de aforro, é o que te leva a felicidade. Porque, mira, eu non penso na felicidade. Aquí, a este mundo, vimos a rabear, vimos a sufrir, vimos a pasarlo mal. Esto es un valle de lágrimas, como contábamos de pequenos. Escoitas? Bien. E unha vez que vemos, e asumimos que é así, e vamos para fora, vemos que non é para tanto, é cando pasamos ben, no, claro, os nenos non tienen que ser felices, é o demonismo, como se dice de forma fina. Temos que ser felices e pasalo ben e disfrutar. Non, señor, a vida é dura, é sacrificada, hai que vivila, punto. Despois veñen momentos bons, veñen alegrías, veñen cosas, pero veñen cando non as esperas e cando non as buscas. O problema é que agora tamén, eu creo que os pais e as nais cos nenos, as nenas, queremos que sean felices todo o tempo. Claro, e iso é absurdo. E todo o tempo non... Meus pais nin siquiera non sei se querían que fora feliz, querían que sobrevivira. Claro, que sobrevivira xa traballo. Miraban a ver se... Miña mãe da erva e miraba se estaba vivo. Está vivo. E a que pasabas ben? E seguramente tiñas que levantar patatas, levantar cebolas, levantar allos, tiñas que... Pero a mí gustábame traballar no campo. Claro. Vamos no traballo aí, me cago na mar, traballar. Home, claro. Esterco para arriba. Aí está. Vamos na mar. Señor, eu comía o traballo. E non o pasabas tan mal. E seguramente cando pensas neses anos... Eu traballo porque me gusta traballar, non polos cartos. Me gusta traballar. Esos son os gallegos, sí, levantarme pola mañá cedo, me cago na mar e traballar, eso gustame. Sí. Toma, cobra, non quero dinero. Sí. Trabajo duro. Claro. Trabajo duro. Ti sabes... Xa moi comentado, pero o Senro de Mars, por Lafargue, que escribiu un libro que se chama O dereito á preguiza, o dereito á vagancia, e dicía que hai 7 razas malditas na Terra que lle gusta o traballo. Os chineses, os pomeranios, os auvernios, os escoceses e os galegos. O traballo. Que lle gusta o traballo. O ti non, a ti do onde eres ti? Disto... A mellor do barrio de... Había outro hermano, outro Mars, que era Groucho Marx, sí, que dicía, e a ver se estás de acordo comigo nesto, el dicía, ter cartos non é importante, non telos sí. Claro. Sí, sí. Es que non dicen que os cartos hai que telos, para que traballar, aforralos, telos, para telos. Porque telos non vale para nada, pero se non os tes, podes te meter nun lío. Es que o propio proceso e o propio feito de telos dache unha seguridade, dache unha forma... Es que a forma de vida que te leva a telos, disciplinada, ordenada, de non gasto, é a que te leva tamén unha tranquilidade, é a que te leva a que non haya grandes sobresaltos, a que non haya grandes problemas, que non haya grandes aventuras. E ese diñeiro aforrado... Non che gusta o exceso, Que? Non che gusta o exceso. No. Tens que vir un fin de semana comigo a Punta Cana, Iván. Punta Cana, sí. Un aplauso, domingo! Un aplauso para...